¡Vamos! ¡Uy! ¡Me haré!
Son criminal con las trampas Paraos animales, derechos ya. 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 Paraos animales. Hola, bonito. Hola, chiquitita.
A ver, loco, si quieres una foto contigo. DJ, ¿puedo sacar una foto contigo? Lobo, sí, pero me da más unir tu disfraz. Dentro de un rato vamos a leer un manifesto, Si no le digo a alguien que vaya a hacer sino que no lo puedes hacer no, que no tengo. Es que... solicitando a o cese inmediato la matanza de híbridos, lobos y por supuesto también cans que no se paralelen, pero que están a ser a matados a ser muertos allí en Barbosa. As asociaciones que asignan este documento son a Coco Fauna Silvestre, Adega, Ágata, Asociación Protectora de Gatos de Vigo, Amigos de la Terra, Anabán, Asociación Naturalista Baixo Miño, Asamblea dos Suídos, Asociación Cometa, Asociación Andrea, Asociación Protectora de Animais Moura, Asociación Protectora de Animais Ojaticán, Asociación Protectora de Animais San Dios Barros, Asociación Protectora Apadán, Asociación Protectora de Cambados, Asociación Vox Ánima, CENMA, Gatocam, Libera, Matar por Matar No, MEL, Naturviva, Néboa, Plataforma Manos Rojas, PROGAFE, Asociación Protectora de Ourense, Protectora de Animais de Marín, Protectora de Animais de Vigo, Protectora de Pontevedra Os Palleiros, Protectora do Morrazo, Protectora de Vila García, Proyecto Gato, Sociedad Protectora de Animales y Plantas de Lugo, Pai Polo Río e Verde Gaia.
Era porque todo el porriño, perdón. Bueno, voy a aprovechar para deciros también que la noticia que salió en la prensa, bueno, pues hay un breve escrito que hicimos desde Vox Ánima. Eso, por supuesto, es única y exclusivamente una opinión de Vox Ánima, que nada tiene que ver con las asociaciones que firman aquí. Refiero al escrito que está firmado, bueno, por mí, ¿no? Por Carlos Vidal, de Vox Ánima. Eso quiero que quede claro, porque hay asociaciones, en concreto, sobre todo ecologistas, que no están de acuerdo con esa opinión. Quiero recalcarlo. Bueno, vamos a intentar proceder a la lectura. Si hay algún paro, pues se perdoare. Dale voz, Mónica. Bueno, vou proceder a ler o manifesto que nos escribiu Julio Ortega. Desculpade, por favor, xa de antemán, porque como xa comentou José Carlos, pois son un guapín incidente co papel. Como, bueno, contrariamente ao que se soe aconsellar, só tiñamos unha copia. O cal, vou no facer o mellor que poda, non? A xestión duns políticos se consuma co verbo matar, e que seja encargada a estes que votan facendo son dúas aberracións nun caso, un home e un que. Nestes simples, a serra do Barbanza e perpetradas por políticos e cazadores que se deron a man, unhas mans vingidas de vermello para levar a cabo unha matanza que con absoluto descaro asegura necesaria a dos lobos híbridos. Se tan convencidos están das súas espurias razóns, que teñan o valor de responder aos nosos escritos, que amosen alo menos a dignidade de aparecer agora aquí, pois de sobra sabían o momento e o lugar deste acto, e explicarnos, non a nós, senón a todos os galegos, a todos os españoles, por que en pleno século XXI, cando a técnica permite a captura de exemplares vivos e a súa posterior esterilización, cando en moitos lugares se demostrou que algo así é factible e eficaz, eles escollen a máis cobarde ruín das alternativas, utilizar trampeos, agardos e batidas co xeto de acabar coa vida destas criaturas e sen aforrarse o menor sufrimento. Pero non o farán, non terán honestidade nin a coraxe, por máis que sexa esa súa obriga como xestores do servicio público. De contestar todas as preguntas que dende aquí lles lanzamos e cuxa resposta o silencio, están parando unha masacre absurda, evitable, cruenta e de terribles consecuencias. Por que non se realiza, podendo facelo, un estudo riguroso da man de expertos independentes que determinen o número de lobos que hai na Serra do Barbanza? Por que, cando tanto se lles encha a boca falando de respeto á vida ou de non violencia, as súas mans firman decisións que só carecen sufrimento e morte, desprazando solucións máis efectivas e que non están manchadas de sangue? Por que autorizan que esa loucura sexa exercida por cazadores, sabendo que para eles o de matar animais é un deporte, unha diversión, cando ninguén ignora que o furtivismo é unha práctica habitual? Cando no seu afán por acabar trofeos ata procuran que sexa lícita a caza nos parques naturais, cando primeiro disparan e despois comproban, e de aí que só acaben asesinadas, non só acaben asesinadas femias en época de cría ou exemplares non autorizados, senón tamén seres humanos, lo que despois califica un accidente fatal. Por que os técnicos da Xunta non acompañan a estes escopeteiros nas súas incursións ao monte, por suposto, xeito de bater únicamente híbridos,
para evitar que, como está a correr, acaben con la vida de lobos puros o de animales o de otros animales cuyas orellas, en cuyas orellas se aprecian a manipulación humana. ¿Por qué no se están a tomar las medidas oportunas para investigar que Gon Paro, en esta matanza incomprensiblemente legal, está aprovechando para diseminar lazos prohibidos por la ley en la Serra do Barbanza, los que se acaeron varios ejemplares de lobos híbridos? Non só, ¿por qué no se trabaja de xeito eficiente na orixe do problema, o cal pasa por aspectos como medidas para erradicar o abandono, contra a cría e venda, control sobre os cans de caza ou inspeccións para o cumplimento do registro e microchip? ¿Por qué se máis porqués que se estrela contra a complicidade entre unha administración tan inepta como insensible e un colectivo que queda ben definido por las palabras de Theodor Herzl, presidente de la República Federal de Alemania entre 1949 y 1959, de quien en varias ocasiones fue obligado a participar en cacerías con diplomáticos en función de su encargo? Él decía, a caza solo es una denominación cobarde para un asesinato especialmente cobarde de criaturas sin posibilidades. A caza es una forma secundaria de enfermedad mental. E, mentres tanto, a Serra do Barbanza vai se salpicando de cadáveres de lobos híbridos e crías mortas tras unha agonía de fame, porque unha lei da Dirección Xeral para a Conservación da Natureza condenou a súa SNAI. Conservación, non sexan cínicos, señores políticos. O que están a facer só ten un nome e un apelido, exterminio indiscriminado. E que prefiren agacharse na impunidade que seu posto lles outorga para cometer tales perversións. Pero créanos, non o farán coa nosa complicidade, porque todos os que aquí nos reunimos neste lugar e moitos outros con cuxo apoio contamos, non lle lo permitiremos un silencio cómplice. Poderán abusar da indefensión dunhas criaturas incapaces de denunciar os seus abusos ou de facer valer os seus dereitos, pero nós, con voz e con voto, xurámoslle que loitaremos en descanso para poñer fin a esta matanza que nin é conservacionista nin é indispensable, únicamente é innecesaria e cruel. Damos por concluído este acto. Moitas gracias a todos.
por estar aquí ao noso lado e sobre todo ao lado dos que non ten voz e que están a morrer estes días no Barbanza. Gracias e esperamos, bueno, volveros. Bueno, esperemos que non nos movamos en el punto, pero por desgracia que creo que sí vaya a tomar. Gracias. Gracias.